Eu quería preguntar, é unha pregunta para vos dous. Se tiveches contacto coa patronal do xogo, se coñecedes algunha reacción ás vosas actividades da patronal do xogo e, bueno, se seguichedes un pouco como foi o congreso que fixeron na Cidade da Cultura. Eu sí que estive no encontro de Ageo, que é unha das asociacións que hai en Galicia de operadores. Precisamente o compañeiro da Asociación de Vigo estivo director técnico da Federación Española, Juan Lamas, estivo dependiente nunha das ponencias que hubo. E, bueno, sí que hai sensibilidade. O que pasa é que, por un lado, queren que, evidentemente, menores cero, dicen que os menores non xogan, que a Operación Arcade, esa operación policial tan famosa que fixeron non só en toda España, sino parece ser que en Europa tamén, é que só atraparon a 28 menores, habería que ver a que hora o fixeron e a onde foron. Ca observación pasiva, sempre eu digo, cando estou sentado con políticos, lle digo, mira, observación pasiva, sabes a ver os menores que xogan. Os menores xogan. O estudo de estudos está aí, é irrefutable. Eles evidentemente abogan por iso, pero o que si queren, bueno, dentro da lei aceptan as distancias, as novas distancias, que son 300 metros a redonda entre un centro escolar e 150 metros entre eles. O que non están a favor é de que haxa un mando a distancia nun local de hostelería para as máquinas tragamoedas e para os terminais de apostas. Nós tampouco estamos a favor, xa o digo. Nós estamos a favor da implantación do DNI electrónico, por exemplo. Unha medida que non ten que ir contra... non podemos pretender que o dono de un establecemento de hostelería pois é a policía, e que se atrapan ali un menor que lle caiga a sanción a ele. Non. O que temos que facer, pois, se temos unha ferramenta que non estamos utilizando prácticamente ao 80%, como é o DNI electrónico, utilizades, pois, espera, o DNI, pero que non. Bueno, precisamente, temos esa ferramenta, pero nin a utilizamos, nin a sabemos utilizar, ninguén nos dixo como utilizar. E se invertiron moitísimos millóns de euros, créeme. Pois, bueno, é tan sincero como en calqueira smartphone que casi todos os rapaces teñen e as persoas teñen a día de hoxe, pois existe unha aplicación da Dirección General de Ordenación de Xogo que podes ter o teu DNI electrónico como unha conexión NFC. Por tanto, hai que ter unha conexión nos terminais NFC. Eu, para activalo, teño que poñer o DNI electrónico, xa está. Se son menor de edad non podo xogar, e se son outro prohibido tamén. Isto. Por que non se fai? Sacademos cada unha a conclusión. Nos como coordinadora tuvemos solo unha noticia por parte deles que dicía que estábamos acosándoos, porque non quería, porque estábamos ponendo o impedimento de abrir ese salón de xogos. Entón, con nós non se reuniron para nada, ni a persoa que o vai abrir, non é da zona de Ourense, non se reuniu ni dixo nada, porque podría dicir, bueno, vou poñer todos os impedimentos de que non houvese rapaces ali, pero todo o contrario, porque van a facer unha cafetería onde pode acceder os rapaces. Non poden xogar, según eles, pero si poden acceder. O problema é que agora a xuventude está a socializar neses lugares. Claro.
o ven como algo normal. Como normal. E a xente, os pais, tamén o ven normal. Claro. Porque os pais non poñen ningún impedimento. Eu teño unha filla de 17 anos tuveron esa charla no colexio e dicían que os seus pais sabían que xogaban e que apostaban, e que non apostaban €1, que apostaban 50. O mellor a pagar que tiñan. Entón, se os propios pais non nos damos conta de que isto cada vez avanza moito máis, como antiguamente era normal que se fumase en calquer lado e agora se están facendo impedimentos, pois agora nós temos que dicirlle aos nosos fillos que o xogar con aposta e con diñeiro non é normal, que se pode convertir en unha enfermidade. E iso é o triste, porque de feito nós tuvemos unha charla con unha psicóloga, Patricia, da Universidade, que o truxo o Concello para axudarnos un pouco a dar visibilidade tamén este tema. Ela decía que o porcentaxe alto de pais que o sabía era enorme. De feito, a mí me extraña moito tamén ter tanto apoio na nosa coordinadora, porque a verdad que temos, os pais se están mobilizando, a xente, e non salen deles, porque ven que é algo que supón un peligro para os seus fillos. E iso é o que temos que facer, temos que mentalizar que os nosos mozos e mozas poden caer en iso, porque son máis fáciles. O récord de débeda na nosa asociación ten un rapaz de 24 anos. Ca carreira de matemáticas feita. Algo de inteligencia tiña, non? Xogador de póker. É unha módica débeda de 3 millóns de euros. E non estamos vendo que iso, a min é a tristeza que me dá, o goberno, as institucións non están vendo que isto cada vez aumenta máis, e que está dicindo Europa que España é o país con rapaces de 15-20 anos que xogan e que se converten en ludópatas. Se estaba a preguntar como é posible que chegara a 3 millóns de euros, non? Bueno, en este caso o que fixo foi un delito de estafa documental. A familia tiña, era unha familia pudiente, tiña edificios, fincas, etc. Fixo un poder notarial falso para poder vender todo iso. E digo, con que cartos empezan? Empeza con €1. Todo, Mira. Mira, eu comecei apostando 20 céntimos con 15 anos de idade as máquinas tragamoedas. Ata que con 18 anos e 20 céntimos tocaronme 240 euros. Esa foi a miña perdición. É que nos están bombardeando. Quer dizer, o Ronaldo, nos están bombardeando con esas noticias. Xogadores de élite. Claro. Entonces, nada, o están bombardeando, os nosos fillos o ven como algo natural. Entón, empezan nas clases, porque así surxiu ali no instituto da miña filla, saliu así. Lle preguntaron, canto xogaste? €1? Non, bueno, 50, bueno. Pero a mí me tocou 100, pero non sabes canto perdeches. Non sabes canto perdeches. Non temos control. E os pais como cando se dan conta de que hai un gasto tremendo de xogo? Porque cambia un céntimo, 5 céntimos, Mirade, antes de que eso temos analizado, estudado na asociación, antes de existir un problema de xogo patolóxico, existe un problema de gasto compulsivo. O diñeiro queima, o teño que gastar. Teño que gastar como sexa.
Empézase ca paga, empézase logo que se o diñeiro incontrolado, é dicir, o que me dá o avó, etcétera, etcétera, etcétera. Logo empezo a vender cousas que teño. Agora máis, co tema dos videoxogos, que dixelle a videoconsola a un amigo. Foi a empeñarse. Bueno, xollas, xa non... Pero iso é como a droga. Igual. E que a droga, antiguamente, quer dicir, como consumías droga? Pois exactamente igual, conseguías diñeiro que che daban teus tíos, teus tal, e consumías, e non te dabas conta. Bueno, pois isto ainda é peor, porque isto consumes, e cando se dan conta, os pais e a xente que o rodea, xa o rapaz ten unha enfermidade. Non? Ti o sabes. Sí. Gerardo, eu creo que é o que... Cando chegan a eles, xa é unha enfermidade. Claro, evidentemente. Andando na pregunta que fixetes, co sector de xogo. As portas están abertas, as pontes están aí. Dentro do plan de traballo de xogo responsable, que para min ten que cambiar a denominación, non pode ser xogo responsable porque non hai responsables, ten que ser xogo moderado, igual que o alcohol. Pero sí que existe, abertas de comunicación para poder, polo menos, ter uns puntos mínimos de traballo. Eles están a favor da supresión da publicidade, se está facendo moito dano tamén. Evidentemente, logo do xogo, hai subsectores do xogo, están os bingos, están os casinos, están as casas de apostas, están os salón de xogos, está a lotaría, a 11, está... O sea, pero para nós é todo xogo, e, por lo tanto, temos que traballar igual. O tema de fiscalidade é distinto no xogo online que no xogo presencial. Todo iso é unha amalgama que non é fácil de explicar. A mellor sería interesante tamén, convido-vos que se ides ter unha segunda charla, pois que este tamén un representante dos operadores de xogo, precisamente para que den a súa versión, porque entre todos, xa che digo que de verdad que eles están, non é de darlles unha lanza a favor, sino é a realidade, o que cando estamos sentados con eles nos transmiten. O tema das distancias están a favor, o tema do cambio nos locais de hostelería, pois non, pois eles teñen un punto de vista, nos temos outro, evidentemente. O negocio que teñen, que é aumentado, de feito, eles, aparte de aumentar en todas as cidades, eles se lucran moitísimo, e canto están sacando? Vale? Canto están sacando? A ver, Ana, evidentemente... E agora vamos a ver, agora sí queren regulalos, por que? Porque en Barcelona xa non deixan facer, en Galicia están cambiando a lei, bueno, entre comillas, hai que revisarlo porque hasta que o firme... Ata que saia a lei, pois a lei... Ata que o firme non vexo eu tan claro. Pero xa se están poñendo moitos impedimentos en moitos sitios. Entón, eles agora, claro, agora como lle están acotando o seu negocio, queren sentarse, bueno, con vos, porque queren buscar a vos apoio tamén. Pero con nos terán apoio sempre cando se poida defender, porque evidentemente é unha actividade legal, sempre que os sectores vulnerables estén protegidos. Ese é o noso traballo de batalha. Menores autoprohibidos, protegidos, o 100%. Non me vale o 90%, ten que ser o 100%. Así que un negocio que vive precisamente dos sectores de risco. Entón, eu a sensación que teño que o que farán é poñer a cara bonita e despois inventar a trampa para saltala, porque, por exemplo, regular, cantos son? 200 metros? Agora mesmo, na lei de 81, é de 150, pero claro, non están contemplados os salóns de apostas.
Pero 250 metros é que me parece irrisorio. Que mega, son unha carreira máis, é que é irrisorio. E que non Sigue- está Claro, sigue que non sendo... iba a comentar Pero- que 300 metros tampouco soluciona nada, porque 300 metros é que non é nada, porque nós temos colexios ali enfrente mesmo de donde hai que cruzar o río, e se vas pola parte Tedes que esquerda, miralo, está é que está frente, e pasan os Mira, rapaces eu- todos os días por ele. Eu o fui único a que facer incumple é o unha... conservatorio e Sí, está sí, todo eu- mirado. mira, eu fui a 300 facer- metros non é a solución, a meu modo de mirar. Noutras comunidades están legislando ou Hasta que se para de 900, casi un kilómetro, que sería Eu máis. non coñezo, non estive en Redondela, pero sí que estive a facer unha ponencia en Plasencia, e de 7 casas de xogo, 6 están acabando un instituto. Claro, é que están facendo. Esa é a realidade. Van Evidentemente- aos nosos nenos. Evidentemente, eles, os operadores, collen un local que para o que donde poida haber maior frecuencia de paso, evidentemente un instituto unha frecuencia de paso, aproveitáronse dunha falta de legalidade, unha falta de regulación. de regulación, quero dicir, non é legalidade, pero Non, falta de regulación. de regulación. E máis, no expediente da local noso, eu mireno personalmente, porque somos a Concello a mirano, pon, solo cita, cumple a normativa dos 150 metros, non explica nin que non medir, nin como fixeron, nin hai ningún documento que diga como se fixo iso. É sumamente chamativo, eu creo que nin... Os 150 metros, eso é fácil de ver. Que pasa? Que ata a lei actual, ata que se modifique, son lineais. Aí pode estar a trampa. Bueno, Cada outra... por donde vai, porque si son lineais, o noso non cumpre, porque está en frente. Pois... Tengo o conservatorio en frente. Sí, pero que o problema O é... conservatorio é unha escuela de música. De feito, en Ribadeo non se abrí por ese motivo, non? Entonces, eu o que digo é, agora eles queren sentarse, están buscando o voso apoio, porque eu o vexo, porque van. Pero realmente, o DNI, eles non o queren poñer. Poñen cafeterías, que non deberían poñer cafeterías donde poidan estar rapaces, porque eu entrei nunha en Vigo e estuve, cando supen a noticia, fun ali, estuve en unha mañán, vale? Pedín un café, me deron 3 churros e un zumo polo café, €1,50. E había un pai ou unha persoa maior con un neno, o neno xogando a maquinita, el por si, xogando a ele apostando. Quen protexe ese rapaz? Quen protexe ese rapaz que está mirando que xogar é o normal para él? Porque o pai o xoga. E se nos vamos aos videoxogos, para ter a recompensa, para poder ter vidas, etc, ou intentar ter as millores bazas ou cartas ou armas, teño que ir a unha especie de casino. É dicir, se estamos visualizando, se hai unidades aínda máis témperas, que xogar non hai ningún problema co xogo. Claro, é que... Quero dicir que en outros países a legislación é máis rígida. Sí. En outros sí, en moitos non. Vou dicir unha cousa. Estamos mal, pero estamos mellor que outros. É dicir, en toda Europa, o único país que ten un registro de autoprohibidos é España. Pero que non funciona. No, como falabas que éramos... Que non funciona. España, Porque ten, pero non se xogaba funciona. máis que non E até fai uns cantos, 4 ou 5 anos, eu autoprohibíame no registro galego,
E podía dicirme autoproíbo neste bingo que hai nesta esquiña, pero eu podo xogar naquele. Claro. É dicir, vou a cambiar, en vez de xogo, vou poñer alcohol. Me autoproíbo de tomar whisky, pero podo tomar ron. Eso non é normal. Por iso, nos que na asociación, persoa que entra a tratamento, persoa que se autoproíbe para todo o Estado. Estamos a facendo, a través da Federación Española, bueno, a nosa idea é, en Bruselas, a reivindicar que exista un autoprohibido para todo o Europa. Querías preguntar algo? Sí, eu dúas cousas. Algo apuntache xa na mesa con o tema das apostas por internet, non? Porque é certo que a presencia da casa de apostas física é algo atractivo, pero logo o que para mí me parece que xa que non ten control ningún é o tema das apostas por internet, non? E eu vexo que a propaganda está cambiando un pouco. Aí atrás, sobre todo, facían moito fincapé con figuras famosas, non? Presentadores famosos, e logo xa foi o turno dos deportistas, que foi un bombazo, pero agora están cambiando o perfil, non sei se vos fixáchedes, dos anuncios e poñen a rapaciños moi novos como triunfadores, que chegan á final dun campeonato, podes chegar ao campeonato, ao xogo físico, en directo, ao final do campeonato e tal, empeza a túa posibilidade de ser unha persona con éxito e te damos 30 euros e empeza a xogar desde xa, que o podes conseguir, que tal. E poñendo como cebo esa figura dese rapaz, bueno, mamaíña querida, uns olliños de boi, un rapaz encantador que aparece ali levantando unha copa, non? Como o gran campeón, non aparece nin siquiera rodeado de diñeiro, senón como triunfador con unha copa dun torneo onde está rodeado de xente e todo o mundo aclama como gran campeón. Eu creo que cambiaron un pouco a publicidade, non? Que para mí aínda é moito máis agresiva, porque realmente o están camuflando. E logo a outra cosa que quería comentarvos é, eu creo que hai unha diferencia entre a cantidad de rapaces, de xente adulta, que chega ás ludopatías e as rapazas. Moito. Pero en cambio, na propaganda xa cada vez máis aparecen mulleres xogando ao redor dunha mesa de póker. Na propaganda que aparece na televisión. Antes poñían solo homes, pero agora empezan a poñer mulleres. Pero é que se nos vamos aos estudios, precisamente, en xogo presencial, do 5,4 en rapazas e un 21,6 en rapaces, pasouse a un 15,3 en rapazas, de un 5,4, é dicir, un 9,9 subí. En rapaces pasou de un 21,6 a un 30,7, un 9,1, é dicir, subiu máis en rapazas que en rapaces. Evidentemente sí que as asociacións chegan máis homes que mulleres, pero eu creo que aí é igual que en outras adicións, que a muller é reacia a pedir axuda e fan falta campañas específicas, pero non só en xogo, tamén en outras adicións. De feito, a muller fumar, cando foi, tardou máis en fumar, pero agora fuman máis que o home. Quer dizer que realmente a muller tarda un pouco máis, pero non, se a final chega tamén. E claro, con eses, como diste, Lupe, con eses anuncios, con eso, que é o día a día. A final, as nosas nenas van. E non só iso, o boca a boca. Cando miran que os seus compañeiros dicen, pois eu con €1 ganei 50. Elas tamén van. Tamén van. Por exemplo, en xogo por internet, o que está ocurrindo é que están existindo suplantacións de identidade. E o que hai que informar a xuventude é que é un delito, penado entre 6 meses e 3 anos de cárcel. Que pasa? Como fago de suplantación de identidade dun familiar, que papá e mamá non denuncian. Mal feito. Mal feito.
Igual que cando ven nunha familia que ten a asociación, que ten a persoa que debe dinheiro, a familia o primeiro que fai é pagar a débeda. Mal feito. Porque o único que están vendo son cartos. Non é adicción. Na adicción hai unha tolerancia e existe unha abstinencia. E na tolerancia vou a xogar máis, vou a gastar máis. Porque senón se acostuma. Por lo tanto, hai que cortar canto antes ese incidente. En canto, bueno, o que falaba de internet, é o delito de suplantación de identidade, pero hai outra cosa que hai que traballar, que son os medios de pago. É dicir, non se pode permitir que un menor de idade faga unha recarga de PaySafeCard. É que para a videoconsola, tanto me ten que veña teu pai. Como vedes, non é só unha labor só de un sector, é que é de toda a sociedade. O se un rapaz quere facer a suplantación de identidade, pero colle os cartos e fai unha recarga nun quiosco, o quiosco non mira para que gasta, para que fai esa recarga. Lle dá a recarga e punto. Eso é a verdade que non había de ser plantexado esa circunstancia. Pois está ocorrendo no día a día. E ademais, os nosos nenos e nenas no que no internet, en isto, eles están máis postos que nós, moitísimo máis postos. Entón, teñen moita facilidade, moita. E non estamos poñendo medios, que decir, nós como pais, os políticos como políticos, os establecementos, e que realmente non se está poñendo as medidas que se teñen que pôr. Vamos a comentar un caso de unha persoa que, bueno, ao final non entrou a tratamento porque non era un comportamento de xogo. Pero o que fixo foi o seguinte, iba a adestrar o campo de fútbol, neste caso, e un cuarto de hora, 20 minutos antes, pois dicía que se tiña que marchar e iba ao vestuario para ducharse. E que facía? Le sacaba unha foto ao carné da outra persoa e a tarxeta de crédito ou de débito. Agora se alguén fai falla as túas caras, que agora saben todas as numeracións en unha, que iba, se daba de alta nunha casa de xogos, en este caso, facía unha recarga na casa de xogos, 300 euros, non xogaba, e lle decía a casa de xogos online que lle devolver os cartos por Hardcash. Sabedes o que é Hardcash? Sí. Bueno, é un sistema para cobrar o diñeiro no cajero do banco. É dicir, o lóxico, se eu fago unha recarga con cartón de crédito, que se eu pido que se me reintegre eses cartos, que sexa no mismo medio de pago. Non, porque así estamos facendo un lavado de diñeiro impresionante. E como esas anécdotas, miles, agora en videoxogos temos un rapaz de 13 anos enganchado ao Fortnite, pero eso, o segundo día que viu a asociación, eso era de verdade que eu non vire tan cousa. Con 3 tranquimacís infantiles encima, estaba como unha moto. Dádeme a consola ou mátome. Así tal cual. O coller un coitelo para querer atacar os pais, se non lle daban a consola. Si salir a la tele, un caso de Fortnite tamén, así. O sea, actualmente o videoxogo que está dando máis programas na xuventude, pero con diferencia. E os prepara para Sí. eso. E o primeiro paso son os videoxogos. Sí. É así, para nós a adicción aos videoxogos é a porta de entrada a unha ludopatía. 100%. É o noso pensamento. Pero o videoxogo ten outra característica aí que non parece
apostar. Claro. Para mellorar o teu xogo, as túas oportunidades. E os rapaces o que buscan é posición social. Son mira este que é fulanito que ten esa arma, o que está no top número 1 do xogo e tal. Buscan iso. E fan o que sexan para chegar aí. Pero evidentemente non buscan gañar cartas, pero sí posición social. Ui, que silencio. É que está, o tema parece un mundo increíble e ademais incontrolable, tal como falades, incontrolable, o sea, o que diste o cousa de educación e prevención, ou a ver con ese rapaciño de 13 anos que o que pode facer. Bueno, Supoño que poderá, pero... leva 6 meses no centro e podes decir que xa a cousa pinta bastante ben. Pois alédome ben, pero vai as forzas. Neste caso vai ben, xa mellorou tamén en notas, etc. Home, temos que poñer todos da Pero temos que poñer toda a sociedade. Non é só unha parte, senón en os todos os políticos ámbitos. moitísima. Os políticos moitísima. Prevención, falta regulación. É que os políticos teñen que ter... Outro aspecto da lei, que nos estamos en contra, permítese as apostas auxiliares ou apostas en ferias en recintos deportivos. Nos non estamos a favor disso, porque se queremos proteger os menores, onde van a estar os menores. Por lo tanto, aí eso, xa vos digo que tamén é un punto que non estamos de acordo. Igual que proíben o alcohol, deberían de prohibir o xogo tamén. Pero é que é iso. Está prohibido fumar. Está prohibido fumar. Vale, en sitios públicos. Está prohibido o alcohol aos menores, que bueno, que tamén non consiguen, é así, pero está prohibido. Pero, sen embargo, o xogo non está prohibido. O xogo que non está prohibido. En todas as culturas, en todas as religións, o que as persoas que lles gusten un pouco a historia, se queren poden facer aí un pequeno estudo. En todas as culturas e as religións, o xogo estaba prohibido, excepto as altas esferas. Nada máis. E sabedes de onde ven a palabra adicto? Non. Adicto. Ven do latín adictus. E sabedes que era un adictus? Pois era unha persoa que pagaba seus débedas de xogo servindo a outros ou combatindo no circo romano. O sea, sendo gladiador ata que pagara as súas débedas. A palabra adicto non ven pola droga, ven polo xogo. Bueno, non sei se aprendiche de esa. A ver, eu do último que estabades falando, bueno, ahora se me queda claro. No, Rápido torna, que dixo ela? Bueno, O do alcohol. Hai outro turno. Pénsalo. Penso e que falo. Quería tamén comentar cando son bebés pequeninos e se dá móvil para que coma. Sí, tamén. Un pouco de entretenimiento. Este verano estuvimos con un neno de 5 anos, non chegaba a ter 5 anos, e entonces necesitaba ter un móvil, se non montaba un móvil. Xa temos aí unhas tendencias. É que realmente é a sociedade que está o que fixemos esos cambios de hábito. Non me molestes, toma. E punto. Pois non. Cando lle pregunto xa os rapaces en prevención, quen xoga o FIFA? Quen xoga o Fortnite? Quen xoga o WA? O Fortnite. Iso que é? Xa me veo a cabeza. Cando el dixo da FIFA, efectivamente, que eu quería comentar que me parece realmente escandaloso que o Real Madrid teña a súa propia casa de apostas, non? Entonces, moitas veces, pensando nestes temas, non sei que me dá, que ainda está por investigar, pero creo que vai haber unha conexión entre todo o que é a industria criminal, non? O sea, xogo, apostas, grandes clubs deportivos,
rede de trata de personas, tráfico de drogas, tráfico de armas. Creo que todo iso, para mí, debe ter unha conexión, porque senón a mí non me carga. E logo tamén que penso que a actividade do xogo, para mí, é unha actividade que favorece o lavado de cartos. E é unha das necesidades da industria criminal, non? O lavar os cartos, que o diñeiro negro que entra por esas actividades, non? A noticia última é que pídenlle a Hacienda a unha becada o que declare por 700 euros, pero, sen embargo, o xogo non o pide a declaración da Hacienda. Vamos a ver, Facenda, non, estes cartos eles non sacan nada, vale, non sacan nada. Eles teñen que poñer a lei para regular, porque si ti, por exemplo, ganas 300 euros e 150 tens que darllos a Facenda, xa non xogas. Bueno, o intentas, máis impedimentos, pero se non tens que declaralos. Pero non solamente iso. Nos últimos, non sei, hai pouco, hai un mes, hai unha noticia do Tribunal, o Tribunal Superior de Justicia de Galicia lle dá razón a un xogador que quere desgravar por esa actividade, e o concede. O cal senta un precedente, se tire xogador e por xogar esas apostas desgravas. Así que non me digades que non é protexer. Entonces aí estamos vendo que hai... Sempre que pase de 2.500 euros. Bueno, non sei exactamente o que... Pero bueno, pero estas cantidades... Entendo, non sei. Non son xurista, a ver, pero mira, unha rapaza debe unha beca e a Facenda lle reclama os cartos. Sí, non sei. E, sin embargo, aí nisto non. É que é algo incoherente. Moi incoherente. Por iso... Fomentar a cultura do non esforzo de ganar dinero rapidito e de cualquier... Claro, e os protexe porque teñen, digo eu que eles, a xente que fai... E queremos nenos canto máis tontos e máis alelados... Existe un cartoon de Walt Disney, non? Que é de Goofy, que como facerse rico rapidamente, non? Ti o visualizas de comportamento de unha persoa ludópata total, igual. Conforme ten o diñeiro baixe. Gaña diñeiro, o diñeiro baixe. É o normal que perda, non? Porque en todo xogo de azar a noticia é que se gañe. O normal é que se perda. A lei de 2011 di que un menor non pode participar nun xogo de azar, pero os nenos de San Ildefonso están no sorteo de Nadal. E que é a tradición? A tradición tamén era tirar antes unha cabra por un campanario. Estamos evolucionando, pues tenemos que mellorar as cousas que están mal feitas, non? Se os menores non poden xogar, bueno, temos a outra noticia, o 6 de xaneiro deste ano. Que pasou? Bueno, 5, perdón. Sorteo do neno. A quen lle toca o primeiro premio? A un menor de 15 anos que sae en todas as fotos de todos os medios de comunicación ca súa cara, é dicir, a privacidade do menor polo chan, porque ningún medio de comunicación fixo a difuminación da súa imaxe, ningún, e o rapaz atrás ao establecemento de lotería co gordo da lotería do neno celebrando co loteiro. Un exemplo máis da socialización que existe do xogo e das apostas. É que realmente non se ve o peligro que se está vendo polas estadísticas, que realmente, pois,
rapaces de entre 15 e 20 anos xogan e apostan. E logo vais a unha, por exemplo, un estanco a coller tabaco e ves, isto verídico porque pasou contamos sempre un compañeiro, ves a un rapaz de 10-11 anos diante e a outra persoa maior detrás e dille ao do estanco, dame un que acabe en 3 non, en 13 dice, non hai, pois que acabe en 3 e o compañero diga, home, parece mentira. Eu se quero fumar, teño que fumar fora e ao menos lle estás vendendo o xogo. O señor que estaba diante dele, dase a volta e di, é meu fillo, que pasa? Volvemos o de antes. Non só temos que traballar con rapaces, temos que traballar cas outras generacións. Tu falaba antes, Ana, os rapaces son nativos digitais, nós somos migrantes digitais. Claro. E temos que aprender. E as claves das redes sociais, temos que ter as claves das redes sociais de nosos fillos. Ai, como vamos a invadir a súa intimidade? E logo, que é responsable do menor? Se tes a responsabilidade do menor, tens que saber o que está facendo en todo momento. Punto. Falo da sabe máis. Cando collo o micro, non o sabe. Despois outra faceta das casas de apostas que saliu un artigo en público estes días que tamén un pouco acoso sexual porque pide que sexan Un reclamo, mulleres un as que reclamo. están ali e, bueno, fomentan un pouco... Sí. Non digo que non vi, non saliu- podo opinar. Saliu unha noticia que en Aragón, pode ser, sí, que había denunciado unha das traballadoras porque o seu xefe le decía que tiña que ir provocativa para que truxera máis xente. Entón, iso que fomenta? Fomenta o acoso e fomenta machismo total. E dice que realmente se está non solo aí, que se está facendo en varios locales. Tampouco se protexe a muller. Nos tamén temos alegacións protexendo para que sea protegidas as mulleres. Que é importante, porque realmente estes locales que moi ben, o do xogo que queren negociar e que queren ter, pero por qué? Porque hasta ahora non se sentaron e lle deron a carta libre, pero ahora cando sale a ciudadanía a protestar, a decir en Madrid que non queremos máis casas de apostas porque estamos en cada sitio hai unha, como casi os chinos, pero bueno, en Barcelona se dice que non se queren máis casas de apostas, en Burgos creo que tamén saliu. Vamos a ver, en Galicia se autoriza. Por que se autoriza isto? Porque eles non teñen, eles de momento a política está claro que parárona, pero non teñen a intención, e sigo dicindo, de protexer aos nosos rapaces, aos nosos mozos e mozas, e a nosa xente, un negocio que dá moitos cartos, e por metes de moitos cartos, iso non se vai a cortar. Iso non vamos a ter a posibilidade de decir que non haxa máis locales. Eu creo particularmente, primeiro, que unha parte da taxa que os operadores están pagando ao regulador ten que ir directamente á prevención e ao tratamento, cousa que non existe.
vai todo, sabedes a onde vai? A Facenda. E Facenda... E a congresos, porque iso que dicen, que subvencionan congresos, subvencionan clubs, subvencionan, vamos a ver, parte de todos os cartos que sacan dos nosos fillos e de todos nós, van para eso. Logo comento chinga cousa. Non sei, pero que realmente... Por parte do regulador, por parte do regulador que non de... Pero que realmente considero que non teñen que poñer máis medios. O que quero dicir é que eles tamén teñen que traballar, e aí sí que un tema que sí que é deficitario, baixo o meu punto de vista, que teñen que traballar máis na chamada RSC, Responsabilidade Social Corporativa. É dicir, a actividade de xogo é unha actividade que produce adicción, polo tanto, hai que paliar os efectos negativos desta adicción. Como? Pois tenemos que sentarnos entre todos os sectores, non só un, todos os sectores, e ver como paliamos estes efectos negativos. Punto. Igual que a industria do alcohol, igual que a industria do tabaco, igual que calquera outra industria que provoque unha adicción que sexa dañina para a sociedade. Sí, para a legislación, para poner portas a todo eso é moi importante. Ata agora, ata que o movimento civil non alzou a voz, éramos as asociacións, éramos os que fomentábamos o alarmismo. Claro, porque non sei se esta distancia nos centros, non sei se só é para os centros educativos. Me estou dando conta que en Odeón, un sitio onde para xente nova todo a fin de semana, que hai unha casa de apostas. Non é certo que non iba, a ver, había, entón, facía moito tempo que non iba, e había un sitio onde vai a propiedade toda. Xa, pero a lei só fala de centros educativos. Centros educativos e centros público, quer dicir, non poden estar ao lado de Facenda, ni poden estar institucións públicas, non poden estar ao lado diso, pero si poden estar ao lado dos nosos colexios. É que é ao lado dos parques, porque en Vigo, donde fun eu, está ao lado do parque infantil. Non sale a luz. Claro, ahora que estamos movéndonos, e que estamos impedindo, estamos facendo, e que non podemos parar, porque non podemos parar para que realmente isto se regule e se protexa aos nosos rapaces. E eles, pola súa parte, non van a facer. Se non estamos nós pedindo e facendo que non se abra como en Redondela. Vamos a ver, en Redondela o Concello de apertura, quer dicir, o primer momento a Xunta dalle permiso e o Concello firma para empezar a súa obra. E no momento que salimos á calle foi cando se parou a obra. Foi cando se moveron os nosos políticos que nos representan. Por que? Porque saliron á calle moita xente pedindo justificación, pedindo por que se abría aí e pedindo que non seguirá. E aí pararon. Pero no momento que non fixemos nada, eles seguiron avanzando. E gracias a algunhas asociacións que estaban metidas como Pasaretas, que é unha asociación feminista, que realmente foi a que se empezou o supo de que se iba a abrir. Pero se non se abriría, habría apertura. E eles se paran e dicen agora, queremos negociar, pero queren negociar despois de que nos encheron todas
todas as aldeas, cidades e demais de casas de apostas. É que non é de carácter retroactivo. Que iso é o peor da lei, que non é de carácter retroactivo. Podía dicir... Moi poucas leyes son de con carácter retroactivo. Pero podía dicir, bueno, está ao lado do colexio do instituto, como se miraron en Madrid, que estaba tal, pois collere, por exemplo, cando se cambiou a lei de costas, que estaba todo edificado, moitas tiveron que quitalas. Iso, pero aí sí que é retroactivo. Así é retroactiva, é retroactivo para certas cousas, para individualizar, pero para xente que lle dá cartos non é retroactivo. E iso que tendría que ser con carácter retroactivo, con carácter de que esta lei nova aquí en Galicia que se fa nos establecementos donde non cumplen esa lei teñan que cerrar. Pero como dá negocio e dá cartos, pois non. Pero nós seguiremos loitando, a coordinadora seguiremos loitando, iremos ao Parlamento, ao Pleno, a donde faga falta. Primeiro, para que non chegamos a nosa que non se habla, pero que nos... Claro, cando nos afecta a un, non? Cando afecta é cando miras a problemática, porque eu realmente esta problemática en Vigo xa existía, pero eu non tiña un velo, non miraba a problemática. Pero no momento que se dixo que se iba a facer ali, eu mirei o peligro para as miñas fillas. Eu convido-vos a que non son un establecemento de apostas, sino un local de hostelería que este cerca de un campo de fútbol, de adestramento, un día por semana, adestramento sobre as 6 da tarde, 7, hora que empezan a ir cadetes, a adestrar, ou a básquet, ou a fútbol, a voleibol e tal. Establecementos de hostalería que están cercanos. Observación pasiva. E veredes o que. Como fixen eu cando fun a mirar, que me quedei alucinada. Depois mirei un rapaz que eu creo que non tiña máis de 18 anos, pero bueno, como eu non podo pedir o DNI, estaba ali facendo as apostas do fútbol. A ver, isto é algo que non na sociedade non o vemos como peligroso, non o vemos como algo que poida traer adicción. E iso somos nós os culpables. A parte dos políticos, das noticias, pero nós temos que ver que realmente, como país, eu digo como país, que me incluyo, ver o mal que estamos facendo para os nosos fillos. E poñer o noso granito. E nós aí na coordinadora, como os compañeiros, que hai moitas asociacións e moita xente, moitas nais, moitos pais, que estamos moi preocupados. Estamos intentando facendo e dar visibilidade a esta problemática tan importante como é a adicción do xogo. Alguna pregunta máis? Algún comentario? Pois, se vos parece ben, nada, agradecemos moitísimo a presencia de dos compañeiros, o compañeiro e a compañeira que estiveron aquí presentando os seus relatorios. Moitas gracias a vos tamén por acompañarnos e convidamos vos a estar pendentes á volta de vacacións de Nadal para a segunda parte das xornadas. Mira, unha cosa, perdona. Dicir que tenemos alegaciones. Alegacións para apertura. Vamos a ver, ahora salir un novo que, como dixo no Concello, e queremos meter todas as alegacións que poidamos para que chegue a decembro e a abril, que se caduca xa a licencia, que a miña compañera o sabe, e que non se chega a abril. Entón,
xa vamos, xa o dixen antes, polas caso 1.200, 1.300. Veña que falta vive. Para poder intentar que temos a oportunidade con o noso no noso Concello ese fixo e dar pé a outros concellos que poidan facer o mesmo que estamos facendo nós. Entonces, por iso trouxemos aquí as alegacións, se alguén quere firmar, que poida firmar, que nos aporta axuda a esta loita.